Señora presidenta, señorías, en primer lugar quiero manifestar que, para no incurrir en reiteraciones innecesarias ni en redundancias, fago propias todas las aseveraciones feitas desde esta tribuna y un momento por el portavoz del grupo parlamentario do Bloque Nacionalista, ¿no? Son evidentes y únicamente yo pregúntome si existe alguna fábrica de automóviles en el planeta no que en la cadena de montaje entre ese automóvil feito y sale exactamente igual al final, ¿no? Sería productividad de cero todo ese proceso de final de lo que es cadena de montaje, ¿no? Bueno, yo comenzaré por leer algunas cosillas. La primera es una cita que ainda hay muy poco tiempo fue feita por Michael Roberts, un prestigioso economista británico de izquierda, sí, pero economista, que trabajó 30 años en la City como analista económico, que tiene enorme prestigio. La cita era de Frédéric Bastiat, que un economista no muy importante, francés del siglo XIX. Pero la cita de Bastiat es la siguiente: cuando o saqueo se convierte en una forma de vida para un fato de hombres que viven juntos en sociedades, acaban por criar para ellos mismos un sistema legal que o autoriza, o saqueo, y un código moral que o glorifica. Bueno, esa definición de manera en que funciona el régimen económico-político de nuestro contexto y de aquí dentro también, ¿no? Esa es la primera cita. La segunda cita es una rememoración histórica que se cadra no viene demasiado mal. Leo, más bien traduzo simultáneamente. Febrero de 1953. La República Federal de Alemania, RFA, afúndese bajo el peso de las débedas y amenaza con arrastrar el conjunto de los países europeos en ese temporal. Preocupados por la su propia salud, los acreedores de la República Federal de Alemania, entre ellos Grecia, en aquella, danse de cuenta y toman boa cuenta de un fenómeno que únicamente os liberáis sorprendéndoles: que a política de devaluación interna, es decir, de reducción de los salarios, no garante en absoluto la devolución de las débedas. Todo lo contrario. Reunidos en Londres en el curso de un cumio excepcional, 21 países, do centro del sistema, claro, deciden revisar sus exigencias para ajustar las capacidades reales de su socio, la República Federal Alemana, en punto a honrar a sus obligaciones, para que pueda cumplir sus obligaciones. Resolven demoucar o 60% de la débeda nominal acumulada por la República Federal Alemana. E concedenle una moratoria de 5 años, do 53 o 58. Y además un aplazamiento de 30 años para el reembolso. Instituyen asimismo una cláusula de desenvolvimiento por la que se autoriza al país a no consagrar al servicio de débeda más de una vigésima parte de los ingresos de sus exportaciones. Europa fai, en ese momento, o contrario de lo que fixera cuando el Tratado de Versalles de 1919, remate de la Guerra Mundial Primera, y que provocara toda la catástrofe social, económica y política alemana en los años 20 y desembocara no resistible ascensión de Arturo Uy en términos de Bertolt Brecht, por lo tanto de Adolfo Hitler en company. Ahora faise o contrario y de esa manera sentanse las bases del desenvolvimiento de Alemania Occidental de posguerra. Bueno, ahora es al revés, ahora exactamente al revés, ahora aplícase Versalles a toda Europa del Sur.
E os programas de rescate dos países da Europa Meridional fracasaron, generando uns pozos sin fondo que supostamente terían que encher os contribuyentes. Nunca foi tan urxente chegar a unha solución global, colectiva e definitiva do problema da débeda, e non se entendería que se escamotease un objetivo así só para garantir a reelección de Angela Merkel como canceler da Alemania reunificada. Nesas condicións, a idea avanzada por Siriza dunha conferencia europea sobre a débeda, conforme ao modelo da conferencia de Londres sobre a débeda alemana do 53, representa, nos entender, a única solución realista e beneficiosa para todos. Unha resposta global á crise do crédito e á constatación do fracaso das políticas postas por en Europa. Se fago estas citas, isto é dun artigo, xa se dará de conta, polo último párrafo leído, que non completo, de Alexis Tsipras, naturalmente. O portavoz, digamos, de Siriza, creo, non? Por que? Porque hai que ir ás orixes da situación que estamos neste Parlamento. Do que acaba de decir o compañeiro Carlos Emerit, de por que levamos un mes nun traballo inútil, absolutamente, perfectamente inútil, un punto de vista parlamentar. Porque a reacción dos poderes establecidos, dos gobernos, apoiados en maiorías, eso sí, da aritmética electoral, bueno, pois o que fan é absolutamente encastelarse nunhas liñas de actuación que son simplemente marcadas por aqueles poderes que determinan esta barbarie que estamos a padecer actualmente. E cal é a diferencia entre 1953 e 2010, 2011, 2012, 2013 xa? Por que no 53 se fixo aquelo? Ah, primeiro, porque había que reconstruir Europa. Segundo, porque estaba no marco dos acordos de Bretton Woods. Por lo tanto, do novo sistema establecido a nivel internacional con institucións como o Fondo Monetario, cando foi instituído, pero que foi. Cando o Fondo Monetario era Fondo Monetario, como decía Castelao de Risco, cando o Risco era alguén, pois isto, cando o Fondo Monetario era alguén, ou como, evidentemente, toda a regulación do sistema de pagos internacionales establecido para impedir as barbaridades que ocorreron a partir da desautorización de todo ese sistema feita por Nixon no 71, cando unilateralmente dinamita o patrón divisa ouro, o dólar como patrón divisa ouro, para convertirlo nun patrón divisa sin máis, que permite todo o que logo foi despois. Bueno, entón a consecuencia é que estamos nun sistema no que o único que se fai é decir todo ao servicio do capital financeiro agora, porque daquela había ese contexto, agora é un contexto completamente inverso. Por que? Porque entre medias, dentro das fraccións do capital, o industrial, o capital productivo, o capital que se invirte na economía real, o comercial, que opera na esfera de circulación, e o capital diñeiro, o capital bancario, o capital financiero, que circula nos mercados financieros, a hexemonía cobrou unha, dende o comezo dos anos 80, absolutamente, ao capital en forma de diñeiro. E someteu incluso ao capital industrial. Eu, por razóns simplemente de idade, por ter estado neste Parlamento durante os decenios dos, bueno, do 85 ao 2001, lembro-me perfectamente durante o goberno tripartito, do 87 ao 89, a comisión non permanente que se establecera nesta Cámara para analizar as posibilidades e as perspectivas da reindustrialización de Galicia. E onde se fixe unha rolda de comparecencias de todos os grupos empresariais, e onde xa os grupos empresariais da capital industrial denunciaban a supeditación cada vez creciente que estaba respecto ao capital bancario. Pero non calquer grupo, pequeniño. A unión aos armadores, os conserveiros, as industrias punteiras do, por exemplo, o complexo marindustrial galego. E todo iso continuou, e resulta que as políticas, en vez de facerse para reverter a situación, o que fixeron foi hipotecalas absolutamente. Entón, aquí estamos nunha situación na que de pouco vale que fagamos enmendas racionais, porque aquí non se está a debater o uso da razón, senón o uso da aritmética do voto, predeterminadas as decisións que se van a adoptar ao longo dun aparente debate parlamentar. Podríamos decir que aquí
habería dos comportamentos de voto, non? Si e non, senón si buana ou green, go home. Como ben saben, su escultas, señorías, e orixe do alcume de gringo para os yanquis en Latinoamérica, especialmente en comenzo en México. E a consecuencia é que os parlamentos, e este, en concreto de Galicia, acaban sendo vistos pola ciudadanía na forma que vou tamén recurrir a unha cita ou a lectura dun adecuado texto para non inventalo eu, porque invento moi mal, e que inventen ellos. Di, non é de extrañar que o conxunto de movimentos previos enderezados a unha votación fiquen sometidos ao operativo de aritmética parlamentar. Ese binomio en apariencia inocuo enuncia a realidade da dinámica existente na casa onde mora a soberanía popular. Por unha banda, os aspectos combinatorios que, como se se tratase un xogo matemático, se fan presentes, igual que se estivésemos a tratar do resultado dun encontro balonmán de dúas eleccións que devecesen polo xogo de ataque, o resultado final da dita aritmética habría expresado por dous números, 41-34, por poñarmos un caso. E por outra esencia de bandita actividade, basilarmente un simple reconto, unha simple reducción á subordinación da idea ao número, de tal maneira que nesa aritmética parlamentar o pensamento, a razón, a cualidade fican proscritas perante a cantidade. Desa forma, dinamítase a propia noción de verdade que consiste ou debe consistir nunha aseveración cuxa fortaleza é independente do número de persoas que afirmen. Dicir, no interior dunha xeometría non euclidiana que por un ponto exterior unha recta podense trazar infinitas paralelas é verdade ou non independente do número de persoas que defenden esa idea. Por dicelo con outras palabras, todo consenso non é indicio de verdade. A ciudadanía sabe que non valen razóns no Parlamento, senón simplemente maiorías numéricas. E o que se coñece como rolete parlamentar vai ser ao cabo e ao resto quen ditamine ou quen dinamite as leis que dita institución proclama, porque, en resumo, o parlamentarismo fica reducido á actividade contábel do Estado. Perante esta situación, comprenderase que, ao seren sobexos os argumentos, sono tamén os supostos debates que na Cámara se celebran. Podes así dicir que, en grande medida, dita actividade ben marcada polas características dun xogo, cuyo resultado é coñecido dende o principio, como se o protagonizase un tafurgo Mississippi. Se cadra este carácter lúdico, ben dado pola frase que se asigna a esa actividade, xogo parlamentar. Certamente, para quen emprega esa frase, a súa actividade debe ser un xogo. Nós defendimos, ao longo do proceso de tramitación dos... Si queren, digo yo, autor, pero é mellor que vayan ás hemerotecas e o busquen. Nos defendimos ao longo de todo este proceso de tramitación conxuntos de enmendas perfectamente razonáveis, que ademais moitas responden á lógica do que vostedes pretenden dicir. Por exemplo, salariais, retribucións, non vou insistir, ingresos non financeiros, porque vostedes incurren nunha contradición absolutamente insuperable. Vostedes demoucan servicios aos cidadáns por falla de ingresos, por austeridade, e neganse a utilizar os resortes legais para aumentar os ingresos. Expliquen eso. Expliquen eso. Pois neganse a aumentar os ingresos porque os ingresos habría que aumentar a costa de quen teñen máis ingresos. E eso non se pode facer, porque hai que facer unha redistribución ao revés. Aquí falouse Robin Hood, pareceme que sí, lembrei unha vez. Pero un Robin Hood ao revés. Aquí róubase aos probes, ao pouco que lles queda, para engordar máis aos ricos. É como botarles margaridas aos cochos. Tamén se negan ao déficit, un déficit utilizado con racionalidade para unha política macroeconómica anticíclica. E tamén se negan ao control, en serio, por exemplo, a establecer, enmenda nosa 30, o control interno por intervención, como obrigatorio, por exemplo, nos ergas, que non ocurran os escándalos que siguen ocurrindo. Vostedes van a acabar, ou ben, destruindo definitivamente este país, e entón cuspirán sobre a súa tumba todas as xeracións vindeiras ao longo da historia, ou acabarán, efectivamente, saindo por piernas, porque os cidadanes votarán os deles. Moitas grazas. Con o Grupo Parlamentario dos Socialistas.